1934, a República cambalea. A entrada das dereitas no goberno do centrista Lerroux desencadea unha folga xeral. En Cataluña proclámase o Estat catalá, que dura 10 horas. O goberno central responde intervención da autonomía, o presidente Companys encarcerado e o gobernador militar convertido en presidente accidental da Generalitat. Meses despois, un galego volve a aparecer en escena. Manuel Portela Valladares era de Pontevedra, centrista, masón e fondamente autonomista. Foi gobernador civil de Barcelona 2 veces. Unha durante a resaca da Semana Tráxica en 1910 e outra na antesala da dictadura de Primo de Rivera en 1923. Volvemos á Segunda República. As Cortes suspenden transitoriamente o Parlamento catalán. O goberno elixe o 10 de xaneiro de 1935 a Manuel Portela Valladares como gobernador xeral de Cataluña. Tiña poder para mandar só, para gobernar única e exclusivamente el. Chamárono ditador civil, pero o seu estilo foi outro. O primeiro que fixo foi devolver ao despacho o retrato de Francesc Macià, primeiro presidente da Generalitat, un xesto pequeno dunha simboloxía enorme. Garantiu a orde pública sen militarizar, reforzou a policía e defendeu o estatuto. En abril de 1935, uns 100 días despois, Cataluña recuperou a normalidade co regreso de Lluís Companys. Portela marchou a Madrid como ministro da Gobernación. A finais de 1935 ocupou a presidencia do goberno, o goberno das eleccións de febreiro de 1936, gañadas polo Frente Popular a 7 meses do estalido da Guerra Civil. O xeneral Franco ameazou a Portela cun golpe de Estado inmediato se recoñecía a vitoria da fronte de esquerdas. Fiel á República, traspasou o poder lexitimamente e evitou o golpe nese momento. O franquismo nunca llo perdoou. Pagou no caro, exilio desde onde intentou un inútil achegamento a Franco, persecución, incautación de bens como o xornal que fundou en Vigo, El Pueblo Gallego, que pasou a mans da Falange, encarceramento e esquecemento. Morreu en Francia en 1952. No seu testamento lembrouse de Galicia, a miña terra amada.